eso, xoves, tertulia de políticos. Temos aquí nos nosos estudos a Óscar Insua do Bloque Nacionalista Galego. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, bons días a todos e todas. E por teléfono a Patricia Iglesias do Partido Socialista. Que tal, Patricia? Moi boas. Hola, que tal? Bos días a todos e a todas, que tal? Que tal? Moi boas. E tamén Rubén Lorenzo do... Acabo de escoitar a Patricia, non sei se me escoitades a min. Sí, señor, escoitamos. Sí. Ahora sí, que tal, Rubén? Moi boas. Sí, solo, Patricia, porque eu a Josiño non escoito. Non me escoitas? Non escoitas, eu a ti sí. A ver, pues é raro. Vamos a darle un poquinho máis de volumen. Si te escoitamos, perfectamente. Bueno, escoitasme agora, Rubén? Bueno, pues vamos a intentar solucionar ese problema con Rubén. Vamos a volver a chamarlle para ver si nos escoita. Nada, ¿no? A ver si nos escoita. Vamos a cortar esa chamada e intentar recuperar esa chamada con Rubén. Mentras imos empezando, varios temas que temos hoxe para falar, por unha banda, tema de educación do ensino coa sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Despois se quería falar tamén algo de sanidade. Óscar, vai empezando ti. Que opinión, que valoración facemos desa sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que obliga a que se poña unha L no Instituto Agra de Raíces en C, e que as AMPAs din que a Xunta non está cumprindo? Pois eu esta semana dixeno ben claro na prensa, e por si alguén pois non podo ler, non escuitou, teño que volver a dicilo, non? E cando hai que ser duro, hai que ser duro. A mí me parece unha actitude miserable por parte da Xunta e da Consellería de Educación co que se fixo na nosa comarca. Levamos tempo dende o Bloque pois reivindicando que haxa máis profesores, tanto de AL como de PT, pois para estes nenos, non, que teñen e nenas que teñen necesidades de apoio educativo, ou ben pois que teñen necesidades educativas especiais. Isto non é puntual. Desde o inicio de curso, o conselleiro dixo que todo empezaba con normalidade, pero nos dende aquí veíamos que non se empezaba con normalidade, porque había recortes en horas de profesorado. Xa tivemos os mesmos problemas no curso pasado e neste igual. Levamos un montón de iniciativas ao Parlamento e nos encontramos co muro do Partido Popular dicindo que non, que todo estaba ben. E claro, aquí houve pois unhas nais e uns pais intrépidos que non deixaron pasar desapercibido o tema e que intentaron por todos os medios que os seus fillos pois que tiveran esas horas que eles consideraban que tiñan que ter. Pero non solamente os pais e as nais, sino que os propios profesores e funcionarios dos centros decían que sí que tiñan que ter, e mandaban informes para arriba como no Agra de Raíces, e e aquí o Partido Popular pois desestimando todo. Entón, pois tiveron a ousadía de ir á Xustiza, ao Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, e recentemente, hai apenas un mes, pois tuveron que utilizar un proceso sumario para a defensa dos dereitos fundamentais, non, no contencioso administrativo, e, pediron as medidas cautelares e deronllas. E que din as medidas cautelares? Pois o que din é que ca maior urxencia que había que darlle o apoio de profesores especializados de audición e lenguaxe a eses rapaces, a eses dous rapaces e rapazas que pediron estas medidas. Co cal, pois entón todo o que nos levamos batallando fixo oídos sordos o Partido Popular, e ao final, pois xa vimos, teñen que ser os xulgados os que teñen que darnos a razón e os que obriguen a que teñamos dereito a unha educación pública, sin que dependa do gobernante de turno de decir aquí sí e aquí non. Por eso digo eu que de miserables. E miserables sobre todo porque o fan cos nenos que teñen necesidades especiais, que son os máis vulnerables, porque aquí se enche a boca aos do Partido Popular de falar de inclusión, pero despois, cando hai que adoptar as medidas, non o fan. E ainda por riba, unha vez que se poñen a executar estas medidas obligados polos xulgados, fan unha chapuza, non? Lle quitan os profes a pereiriña e máis as escolas de Brens para darllos, que desmantelan todo. É dicir, é que isto é unha inmoralidade. Claro, despois din que non podemos exagerar, que non exageramos, é a realidade, é o que temos. E eu creo que a xente ten que ir dándose conta, dicir, de quen son uns, quen son outros, quen é o PP, quen é o Bloque, que defendemos uns e que defendemos outros. E nós, desde logo, estamos por ter unha educación pública, porque non hai maior tesouro para unha sociedade que ter unha boa educación para todos e para todas. Patricia, como vemos a situación esa, neste caso, do ensino público en xeral e deste caso en concreto, non? No Instituto Agra de Raíces. Bueno,
Bueno, dende o Partido Socialista de Galicia durante todos estes anos, dende o minuto 1 ao inicio de cada curso, remarcamos esta necesidade en todos os centros educativos de todo Galicia, pero neste caso tamén estamos a falar do tema da Costa da Morte, das necesidades educativas e especiais de nenos e nenas máis vulnerables que precisan ese apoio. Como se recortan ano tras ano pois os docentes especializados, os PTs e os a eles, absolutamente vergoñento. Sobre todo a min o que máis me preocupa de todo isto, que ao final falta nos políticos do Partido Popular, no Conselleiro de Educación, absoluta sensibilidade. Non teñen sensibilidade, non humanizan o seu debate. Aquí os políticos e as políticas temos que recordar que estamos para servir o interese público, sobre todo facer realidade un dereito a unha educación inclusiva que están limitando. O dos autos de medidas cautelares que saliron esta semana, pois é unha consecuencia desa inacción. É vergoñento que tiveran que os pais e nais ter esta carga de acudir, de contratar un abogado e ter que acudir á xustiza para que lle deran a razón. O auto fala de que se vulneraron os dereitos fundamentais, o dereito á educación. O dereito á educación e que se causaron perxuicios irreparables os nenos e nenas que xa non contaron dende o inicio con ese apoio necesario. Por tanto, eu penso que moitas veces temos que ter coherencia no que defendemos, sobre todo humanizar o discurso e a importancia dunha educación pública e inclusiva. Creo que está claro que a Xunta de Galicia, que leva 17 anos gobernando o PP ali, non o ten claro. Fala de números, de catálogos, pero os nenos e as nenas non son números. Os nenos e as nenas necesitan dereitos a unha educación pública e inclusiva, sobre todo os que máis o precisan. Rubén, como vemos esa situación neste instituto do Cense? A verdade é que, Josiño, costa escoitar según que cousas, porque os mesmos que están falando de falta de humanidade, co seu discurso pretenden deshumanizar a todos os que non forman parte dos seus partidos. E a min iso pareceme moi grave, Pareceme moi grave o que se acaba de escoitar agora mesmo por parte da señora Iglesias e do señor Insua, tachando de miserables e tachando de deshumanos aos políticos que somos do Partido Popular, que é o partido que leva gobernando Galicia, como ben di a señora Iglesias, 17 anos. E creo que eso non podemos aceptalo. Non podemos aceptar entrar en este discurso, De verdade, señor Insua, que vostede cada semana que falamos aquí endurece máis o seu discurso. E non teño razón para eso. Eu creo que debemos de poñer un límite... Pero vostede cree que non hai razóns para isto? Rubén, non teríamos que chegar a un auto do Tribunal Superior de Justiza. Rubén, ti sábelo como a nós. Nun debate político hai razón para deshumanizar o rival político. E vostedes están intentando facer iso, Porque vostedes están deshumanizando a educación. Creo que hai que poñelo enriba da mesa. Pero, bueno, pero é un dereito fundamental que se dino auto que foi vulnerable, o artigo 27 da Constitución. É un dereito fundamental. Sí, no, Rubén, pero ahora céntrate no tema da cuestión, por favor. A ver, eu que quero é poñer céntrate no fondo da cuestión, por favor. No, eu quero poñer un marco de respeto, porque sin dúbida. O que vamos a facer é deixar de participar desta tertulia. Así yo digo a Josiño agora mesmo. Rubén, espera. Rubén, vamos a falar de dereito fundamental a educación, que o que dio auto que se vulnerou. Vamos a ver. Deixa delle que argumente. Patricia, cando non tes argumentos. Patricia, deixa delle que argumente. Sí, sin dúbida, que argumente. El estivo escoitando. Es como os teus argumentos. Rubén. Se me deixades... Sí, ahora sí, dalle, pero céntrate no fondo da cuestión. Bueno, a ver, deixade que digo a que queira, igual que vos dixeche de que. Sí, claro. Efectivamente. Veña, deixade. Primeiro, o que pido é educación para falar de educación. Ese é o primeiro que quero pedir. Segundo, que se quite dunha vez por todas ese argumento de que hai unha intencionalidade por parte de quen goberna a Xunta de Galicia de desmantelar os servizos públicos, porque iso é unha falacia. É falso, absolutamente falso. Leiches o auto, leiches os dous autos, absolutamente falso. Non me deixades acabar. Sí, acaba. Galicia ten o sistema máis inclusivo de España. Menos na Costa da Morte. Números. Non estou falando por falar, son números. Son números. E números como os nenos e as nenas, non? Son números. Non, son números
que reforzan o argumento que acabo de decir. O que pasa é que non lles gusta este... A ver, acaba. Patricia, deixa que fale, a ver que excusa nos dá ahora. A ver, un poquinho de respeto, va. Sí, por favor. Falando concretamente do tema da sentenza do Tribunal Superior, hai que ter en conta... Auto. A sentencia de despois. A ver, perdón, deixa de falar unha frase completa. Por favor, respetade a mí tamén un pouco. Deixa de que remate un pouco. Veña. Mire, o que está claro que cada curso é diferente, que en cada curso deben adecuarse os recursos conforme ás necesidades que presente o alumnado en cada centro. E así se está facendo. Nestes momentos, atendendo a ese auto, como di o señor Insua, únicamente existe unha medida cautelar para que, mentres que non exista un procedimento judicial, se volva á situación que se tiña no curso anterior. O procedimento judicial existe. É unha medida cautelar dentro dun proceso judicial. Señor Insua, podo rematar, por favor? Pero hai que decir as cousas. Eu deixolle falar e decir as barbaridades que vostede queira. Pois ben, escoito con respeto. Ben. O que supón, como digo, recuperar a situación do curso anterior. E iso supón incrementar en 2 horas semanais o horario de atención. E iso xa foi feito. Xa se cumpliu con esa medida cautelar. A continuación, a Consellería terá que defender, na vía que corresponda, ese procedimento. Pero hai que ter en conta que a asignación de recursos é un proceso reglado e transparente, e que se fai todos os anos, e que, lonxe do que acabamos de escoitar, faise coa máxima de prestar a mellor atención posible aos centros educativos e ás nosas nenas e aos nosos nenos, porque lonxe de que nos queiran humanizar os integrantes do Partido Popular, tamén somos pais e tamén somos fillos. E aí quero deixalo. Mira, eu vou falar de que unha medida cautelar, evidentemente Óscar creo que tamén é abogado, xurista, non? Tes aí unha teima, Rubén. Unha medida cautelar para que se estime, evidentemente, ten que haber 2 requisitos. Neste caso, acreditas un perxuicio irreparable do menor e non ordena adoptar a medida inmediata. É dicir, é un perxuicio que se lle casou xa o neno por non ter dende o inicio do curso. Hai 2 autos, por certo, non un só. Eu falei cas nais destos autos. Entón, desde o inicio do curso, estamos en maio. O auto saliu fai unha semana. Claro que ten que ser de execución inmediata. Que estás falando dun procedimento ordinario? Claro que se ten que tramitar, pero o perxuízo da medida cautelar xa está acreditado o dano. Entonces, bueno, vamos falar un pouquiño con un pouquiño de rigorosidade. Eu falaba de que realmente fora do catálogo, fora de estatística, Rubén, hai nenos e nenas que precisan máis apoio que os nenos normais, por así decilo. E a Xunta de Galicia, este neno antes tiñan apoio, comenzaron este ano sen apoio, porque cambiou de ciclo, non o tiveron en conta. E segue sendo o mesmo neno e a mesma nena, que é un neno e unha nena, que precisan apoio. Entonces, bueno, él falaba desa humanización. Non me quería decir que os do Partido Popular non son humanos. Falaba desa necesario discurso humano, hai que escutar cada discurso de dereitos, Rubén. E non o tomas porque tes unha piel moi fina. Falaba de ter empatía. E falaba de deixar os catálogos e esas estatísticas que son números, Patricia, e detrás destos nenos e nenas. A ver, deixe Óscar. Aquí temos que escoitar de deshumanización unha semana na que o Partido Popular di que os emigrantes, entende, non hai que entender, é dicir, non hai que atendelos e hai que priorizar a los españoles de bien, entende, e deixar o resto tal. Esa é a humanización da que me fala, Rubén. Por favor. É dicir, é unha deshumanización total, deixar que uns pais e unhas nais que xa teñen un custe, teñen uns custes elevados a respecto, é dicir, que teñen que facer cos fillos e cas fillas que teñen problemas con necesidades especiais, e é obligalos a ir á xustiza e gastarse do seu peto cartos, é dicir, para poder ter un dereito que é fundamental. Por eso eu non borro as miñas palabras e non teño problema en chamarlle miserables. E non dixen todos do PP, falaba da Consellería de Educación, porque levamos reclamando moito tempo que se necesitan a eles IPTs. O Instituto
as raíces, se levou un informe con estas necesidades á Comisión de Valoración Provincial. E os xefes de inspección dixeronlle que sí. E en esa comisión lle dixeron que adiante, que lle iban a dar. E a última hora foi na Consellería, na Dirección Xeral, cando colleron sin ningún tipo de argumento, nin justificación, lle deron para atrás. Claro, e vostede me di que non podo falar aquí de deshumanización. Entonces, como hai que chamarlle? Como hai que chamarlle a isto? É dicir, porque son nenos que teñen necesidades especiais. Necesidades especiais, un apoio a maiores. E me ven aquí vostede, con el rollito de que los insulta. Deshumanización, me fala vostede, despois de escutar estas semanas políticas do Partido Popular dicindo que os inmigrantes e a xente que non está legal en este país hai que tiralos e hai que devolvelos en cayucos. Home, por favor, porque hai cousas que si non se poden escutar, E perdona que me poña así, pero eu, en fin, e non me excedo máis no que debería de decir. Bueno, pues non te cedas, Rubén, pechamos este tema que quería falar tamén un poquinho de sanidade. Apuntamos algo máis? Bueno, eu o único que quero engadir é que por parte da oposición á Xunta de Galicia, os partidos que están na oposición son especialistas en que cando hai un desaxuste ou hai calquer tipo de incidente aillado en algún centro, facer deso a generalidade, non? Nós o que temos que decir é que estánse incrementando os recursos ano a ano, é certo que as necesidades cada vez son maiores, eso é indiscutible, pero tamén porque hai un sistema de detección moito mellor do que había hai moitos anos, e iso tamén hai que poñer en valor que se está traballando moito na atención á diversidade nos nosos centros. A día de hoxe hai 5.000 profesionais dedicados á atención á diversidade en Galicia. Prácticamente o doble de hai 15 anos, pero porque son necesarios. Ninguén está dicindo que non sexan necesarios. Probablemente necesitemos máis. Todo é mellorable. Eu creo que nunca participei en esta tertulia con unha autosuficiencia e sacando peito de que non fai falta facer absolutamente nada máis. Todo é mellorable e efectivamente problemas hainos día a día. Estamos falando de miles de centros e de miles de alumnos. E para iso se traballa, para intentar mellorar a vida das persoas. O que non podemos facer é coller un caso puntual e xeralizar e moito menos poñer en riba da mesa que se actúa con unha intencionalidade de prexudicar as persoas. Non parece, fui en Muxía, entendes? Outro día fui no Pindo, fui en Sardiñeiro, en todos os sitios, non é un caso puntual. O caso puntual é porque foron estas nais e pais foron ao xulgado. Por certo, pero se foran todos, seguramente que terías medidas cautelares en todos os colexios. Un inciso, esa nais e seus pais, se o procedimento lle sale a favor, seránlle reintegradas esos cartos que vostede acaba de decir que poñen eles do seu bolsillo. Vostede iso tamén non sabe, non? E non o di, porque non lle interesa. Bueno, Rubén, ese argumento de verdade... Rubén, por favor. O argumento puxo o señor Inso en riba da mesa. Home, claro, porque lle custa, é dicir, porque vostede sabe perfectamente, é dicir, os custes económicos que ten, é dicir, ter un fillo ou unha filla, é dicir, con necesidades especiais. Ninguén o nega, señor Inso, entonces, por que obligamos a ter que ir á xustiza? Porque isto non é de agora. Vamos reclamando isto hai tempo. Se se fixera o inicio do curso, non estamos nesta situación nin falando agora mesmo en este debate desta materia. E vostede o sabe. Eu entendo que vostede ten que defender, é dicir, o seu partido, pero ás veces eu creo que tamén hai que recoñecer os erros, porque non é un erro puntual, non é un erro puntual. E de feito, nas medidas cautelares, que son difíciles que se dean nun contencioso administrativo, e máis en un proceso de defensa dos dereitos fundamentais, que un proceso sumario é especial. É moi difícil que chas dean, e aí está. Entonces, na Consellería sabían perfectamente e dixen yo conselleiro, particularmente yo dixen no pleno do Parlamento, e díxome que todo estaba ben, que estaba vostede tamén ali. Dixo, non, está todo ben, aquí non hai que dar nada máis. En fin. Bueno, pois quedan, 7 minutiños, así que moi brevemente, pero si quería un apunte dunha valoración da situación sanitaria logo da manifestación que hubo a semana pasada en Baio, no Concello de Zas, convocada pola plataforma So Sanidade en Galega, e bueno, pois esa reestructuración tamén que hai na atención primaria e que vai afectar, eu creo que aquí na Costa da Morte aos concellos de Camariñas e Mazaricos, creo que o resto non, que é o de pechar os sábados os centros de saúde. Rubén, empezo contigo agora, eso, brevemente, para que vos dé tempo a falar aos tres.
Volvo outra vez a insistir, non? Todo é mellorable, a atención dos servizos públicos evidentemente tamén, non? Por eso a semana pasada no debate do Estado de Autonomía a sanidade ocupou un espazo importante no debate político e así se anunciaron medidas por parte do presidente da Xunta centradas precisamente en isto, non? En mellorar a atención, a primeira barreira de atención que ten a nosa sanidade, non? Que é a atención primaria, non? Pois xa se está traballando, de feito esta mesma semana no Consello da Xunta anunciouse a apertura dos puntos de atención continuada, porque o que se busca é reforzar eses puntos de atención continuada con máis profesionais e con máis horarios de apertura, non? Anunciouse que se van a contratar 211 profesionais máis, unha medida que vai a ter un aporte de máis de 10 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. Tamén se vai a traballar para liberar aos médicos de tarefas burocráticas, o papeleo que lle quita tempo de poder atender aos pacientes intentar que se centren na atención aos pacientes, e tamén esa reducción ás axendas para mellorar a calidade asistencial en ese máximo de 30 pacientes, non? Tamén hai que falar de que os médicos tamén teñen dereito a que se lle exixe máis ter esas melloras retributivas, e así se está traballando, e ademais como é algo que ten que estar día a día encima da mesa, crearase unha dirección xeral específica de atención primaria para mellorar en todos estos asuntos. O certo é que faltan médicos, pero non faltan só médicos na Costa da Morte nin en Galicia, faltan médicos en toda España. É algo co que xa se está traballando dende hai tempo para poder subsanar esas eivas. Óscar. Sí, faltan médicos, pero na privada non faltan médicos. Vostedes levan gobernando 17 anos. Menudo argumento. E eu non sei canto... pero tranquilo. Menudo argumento. Vou explicar o argumento, home, sin problema. Todo é mellorable. Levamos 17 anos escuitando todo é mellorable, pero a realidade é que os médicos poderán elegir onde queren traballar, non? Fisterra, Carnota, Camariñas, Dumbría, Muxía e Zas seguen sen pediatra. E vostedes levan 17 anos sin facer as previsións da xubilación no seu día. Porque isto funciona así. Na Consellería de Sanidade teñen que saber cando os médicos se van a xubilar e facer previsións a 10 anos vista, escuite vostede, por se un día o mandan a Sanidade. A 10 anos vista para como hai que as plazas que temos que pedir de MIR, as plazas que hai que facer tamén aquí para residentes e que hai que crear para despois poder pedilas para poder cubrir esas plazas de especialistas. Yo conto que todo mellorable, pero aquí vamos a peor, porque resulta que agora, con este decretazo que acaban de facer para reordenar na área de Santiago o tema dos PACs nos sábados, pois bueno, Mazaricos e Carnota pois queda sin ese servizo, non? O conto é que non hai queden sin ese servizo, é que en Carnota levan sin ese servizo, xa lle quitaron o tema da pediatría, quitaron a enfermeira pediátrica e teñen que ir a muros para todo, en fin. Todo é mellorable, pero vamos a seguir con este mantra de 17 anos. Eu que lle pido aos veciños da Costa da Morte que paremos isto e que quitemos o Partido Popular e a ver si nos deixan a nos gobernar este país e poder mellorar a sanidade para todos e para todos. Petición feita. 2 minutiños, Patricia. Bueno, simplemente decir que é algo intencionado. Tamén o comparto, esos 17 anos. Feijóo eliminou a Dirección Xeral de Atención Primaria. Ese plan de atención primaria nunca se levou a efecto. É dicir, é o que lle importaba a Feijóo, a atención primaria, que é a porta de entrada da asistencia sanitaria, non? É un desmantelamento, na opinión do Partido Socialista de Galicia, consciente. Un dato para que os que nos estén escoitando: incrementouse un 6% os orzamentos públicos no 2026 para a sanidade, pero non para a pública, para os concertos a sanidade privada. A xente sabe como está a sanidade pública, só ten que pedir unha cita para o médico de cabeceira, que lle tarda de días de media. Aquí en Santiago, entre 7 e 8 días de media. Ou tamén unha cita médica, como están as listas da garda. E a atención primaria foi de forma consciente desmantelada, e como está na Costa da Morte, non? As prazas de pediatría nos centros de saúde de Fisterra, Carnota, Camariñas, Dumbría,
tamén con a plaza vacante de médico de familia no Centro de Atención Primaria no Concello de Zas, é dicir, que é algo consciente. Falábase do tema de que faltan profesionais. Como se van a incrementar esos 211? Máis do 60% incremento de plazas MIR dende que está o goberno socialista, presidido polo socialista Pedro Sánchez en España. É dicir, que, aí están os datos. Sempre é importante ser rigurosos cos datos. Non sei, que pretenden tamén cargar con máis carga de traballo os poucos que están. É o que me pregunto, onde está o núcleo, digamos, de que vai facer a Consellería de Sanidade con ese decretazo de atención primaria. É dicir, cargar máis os poucos profesionais que xa están sobrecargados. Ui, Patricia. Perdeuse, nada. Perdeuse, non a cortei, no, perdeuse aí, pues nada. O conto que faltan médicos, pero na privada nunca faltan médicos. Hai que marchar, que quedan uns segundinhos, pues nada, cortouse aí, fallou aí a conexión. Gracias a tres, gracias a Patricia, que non sei se nos escuita ou non, gracias Rubén, unha aperta. Veña, un saúdo. Hasta logo, gracias Óscar. Veña, un aperto todos. Hasta logo. Quédome, chegaron moitas mensaxes, eso é unha boa señal, que decir que a xente estivo interesado nos temas. Quédome coa última, que di, non fala moi ben dos nosos representantes si para escoitalos temos que baixar o volumen da radio. Hasta mañán, chao.